Benvidos a Informe en V. A pegada dos romanos en Galicia é algo ben visible. Podémola seguir a través de pontes como a de Vivei, de murallas como a de Lugo ou de campamentos como o Aquis Quercuenis de Bande. Pero aquel imperio tamén deixou a súa pisada en forma de minas. Non en van, Galicia foi unha das zonas que abasteceu de ouro a antiga Roma. O Courel, por exemplo, está inzado de xacementos nos que podemos comprobar o enxeñosos que eran os romanos a hora de obter o prezado metal. Acompáñennos, porque hoxe percorremos unha das zonas máis fermosas da nosa terra e viaxamos séculos atrás para coñecer unha das primeiras iniciativas industriais de Galicia. Hoxe, en Informe en V, o Tesouro de Roma. Hoxe vamos a visitar a comarca de Quiroga, os concellos de Ribas de Sil, de Quiroga e de Folgoso do Caurel. É unha zona dentro de Galiza, eu creo que é a máis importante no que respecto do patrimonio aurífero e mineiro romano. Entre os tres concellos que pertencen á comarca de Quiroga hai por riba das 100 minas. Estas minas son de dous tipos. As que se explotan sobre a propia rocha, que nesta zona ten a peculiaridade de que é cuarzo e cuarcita, además de lousa, de pizarra, e a maioría delas que é sobre sedimentos terciarios. O ouro está no cuarzo, na cuarcita. Todos estes materiais que se soltaron destas rochas pasaron aos sedimentos. En algún momento, determinadas zonas estiveron inundadas. Sempre se fala da zona do Val de Quiroga como unha zona que foi, en un momento determinado, estuvo ocupada pola auga, por un gran lago, que deixou todos estes sedimentos. É lama, realmente é lama compactada, é unha lama que subiu, que se levou por presións, levantouse o que era un fondo dun mar, pois un proceso geolóxico, levántase todo e agora temos aquí en altura, pero realmente é o fondo dun lago. A peculiar historia xeolóxica da Serra do Courel dota esta zona de paraxes tan peculiares como o sinclinal de Campodola Leixazós ou a lagoa glaciar de Lucenza, pero tamén a foi especialmente rica en certos materiais como as arcaicas lousas ou o ouro, codiciado e explotado moito antes de que os romanos puxesen pé na Galaecia. Cando falamos cos nenos, lles decimos que non pensen que son un invento dos romanos. Os primitivos poboadores desta zona, pois xa tiñan menos fiebre do ouro, pero sí que o apreciaban, que sí que facían os seus adornos con ese metal que é atractivo de por sí, porque ten peso, porque ten un color atractivo. Si se explotaba dun xeito moi rudimentario. O método máis sencillo que hai, que é batear as areas. Tendo en conta que o ouro é o material máis pesado que podemos atopar nesas areas, ou dos máis pesados que podemos atopar nesas areas, consiste en ir pasando a area a auga por riba para que se vaya levando as partículas máis lixeras e que o ouro quede depositado no fondo. Fronte a estes métodos artesanais, os romanos desenvolveron séculos despois depuradísimas técnicas que permitiron unha explotación case que industrial do ouro ibérico, especialmente do existente en territorio galego-leonés. Unha vez que acabou a conquista e aqueles se foron asentando nos distintos territorios, os seus enxeñeiros foron os encargados de dicir aquí. Os romanos, dende as médulas de Carucedo ata a desembocadura do Sil, e me atrevería a decir que ata a desembocadura do Miño, todos cantos terreos sedimentarios se foron atopando, esta terra roxa tan característica, as lavaron todas. En todas desmontaron a montaña para obter o beneficio do ouro. Os romanos tiñan uns enxeñeros tremendos, xeralmente militares. Primeiro localizaban, facían bateos no río. Unha vez que localizaban o bateo río onde había ouro, iban facendo seguintes bateos hasta ir localizando as terras onde había. Unha vez que tiñan claro en que zona había unha concentración de ouro que lles interesaba, seguían esa cota de terreno a que altura estaba e iban buscando hacia atrás, hacia as alturas, unha zona que en unha cota X, en unha pendiente mínima, iban buscando onde había auga na distancia que fora. Unha vez que topaban eso, farían unha presiña e esa presa levaban por canales de agua hasta chegar a uns depósitos que estarían xusto encima da mina. Aí acumularían miles de metros cúbicos de auga, ou millóns, e serían o que utilizarían para tirar o monte.
chama a atención, porque é unha enxeñería complexa. Son sistemas simples, son sistemas evidentes, pero claro, hai que pensar que estamos falando de 2000 anos atrás, e que en moitos casos as canles de conducción de auga hasta as zonas mineiras tiñan quilómetros e quilómetros e quilómetros, o que era moitísimo traballo, e despois a pericia que demostraron en determinados sitios para traballar o menos posible e ser capaces de mover a maior cantidade de material para obter beneficios. Dentro dos sistemas así de explotación de ouro que temos localizado aquí, constatado aquí na zona, e, bueno, o máis chamativo, que máis representativo sería o Ruinamontium, non? Consistía en facer uns túneles verticais e horizontais sin saída. Farían unha malla interna, non, soterrada. Os mineiros, con piquiño e unha lucerna, unha luz pequeniña, iban cavando galerías durante varios días, e cando estaba concluído a superficie que querían tirar, por unha boca meterían grandes cantidades de auga. Ese auga que faría era empurrar, a parte do efecto lóxico da propia auga, empurrarían o aire que estaba metido dentro deses túneles, e cando chegaba comprimido ao extremo de todo, o aire non podía sair e provocaría unha explosión, algo así como un pistón, así, bum, e iso provocaría a caída dun cacho de monte, non? Conseguirían, con un esforzo relativamente mínimo, tirar unha cantidad de terreno que a pico e pala tardarían unha eternidade, non? Unha vez que fixeron eso, que caía o monte, pois farían outros canales e xa empezarían a levar a lama que se desfai hacia outros canales onde lavarían auga por outros sistemas. Dende finais do século I ata que abandonaron este territorio, finais do século IV, principios do V, pois estuveron explotando todas estas minas, que moitas sorprende que parece que foron abandonadas como de un día para outro. Minas primarias e secundarias, a ceo aberto ou en galerías, por Ruinamontium, sistema de cunchas ou arado, a comarca de Quiroga acumula explotacións de todo tipo que cambiaron de xeito radical a súa paisaxe. Aquí hai dúas cousas que chaman a atención. Unha propia mina e outro é o interese que os veciños e veciñas de Margaride teñen para que esta mina se poña en valor, non? A nivel xeral temos unha mina de cortas de arrastre, digamos, en tipo canal. Bueno, esta zona onde estamos agora é tipo canal. Aquí podemos observar os buracos que facían para debilitar a base do monte e meter presión arriba, auga arriba, e que caera o monte en ese cancho, non? Se damos volta todo por aquí, vamos vendo como isto estaba todo encanalizado e como iría cara lá. Eso a parte minera, unha mina secundaria, donde o ouro non é primario. O ouro que aparece en estes depósitos de terra provén da erosión do ouro primario. Despois a parte social é que os veciños e veciñas de Margaride, nunha asociación, sabendo que teñen isto, e o seu amor polo seu povo, decidiron unha vez xuntar cartos e esforzo para crear unha ruta, a ruta do ouro do Camiño Real, que se convirtiu en pequeno recorrido galego, del 141, me parece que empezaríamos en esta mina de ouro, seguiría por un camiño tradicional, irían hasta un castro de Ales coa muralla, e volvería a esta zona. É unha esperanza de poder seguir manténdose aquí, de que isto teña e vive que non morra. Estamos vendo desde aquí o que é a mina da Toca, unha das miñas de ouro máis impresionantes, o que é o Cabrel e Calizanteira. Aí ese tremendo buraco hai unha extracción de mineral de uns 800.000 metros cúbicos mínimo de material para sacar o ouro, non? Para machacalo, convertirlo en pó e sacar o ouro. Temos unha estimación, creo que era de 0,2 gramos por tonelada de ouro. O sea que o volumen de traballo para conseguir o mineral é moi baixo, é moitísimo traballo a respecto do ouro que se sacaba. Hai unha corta explotación a ceo aberto, onde o ouro atopábase nos filóns de seixo como nas areniscas que hai en contacto co seixo, non é? Aí é onde estaba o ouro. En estas minas, como nas que vimos antes de Margaride ou cualquiera outra de Ruinamontium que haxa, son a ceo aberto igual. Cavan galerías, pero despois o que é a explotación en sí deixan un buraco aberto, non é unha extracción de galería directamente. As galerías fanse para tirar e despois traballar o aire. A mina da Toca ten algo, por exemplo, o seu tamaño que pode chega ao lado máis pequeno son 40 e o máis ancho son 95 metros, con un fondo de máis de 30 metros de fondura, e 700 e pico metros de longitud, é unha mina enorme. Pois agora estamos no Covallón, que é unha mina do Concello de Ribas de Sil, non?
que é un dos tres concellos que estamos intentando promocionar para conseguir a categoría de xeoparque. Esta é unha mina semellante ao da mina da Toca, é unha mina primaria, escavada a ceo aberto, unha mina primaria porque o ouro, neste caso, está asociado ao que é a rocha en sí, non é un ouro solto. Aquí, para poder extraelo, habería que romper a rocha, evidentemente tirala como un ruinamonte, como xa faláramos, e despois esas pedras, a rocha que quedaba, habería que machacala, torrala, para conseguir convertila en pó. Unha vez que temos pó, lévase por unhos conductos, unhas canles, con unha pendiente X determinada, non moi forte, que está cuberta, en este caso, de césped, non? Dicían nos textos clásicos. Ese pó convertido en lama, non? Con auga, vai escorrendo por esas canles, e a parte máis densa, que é o ouro, por densidade o máis denso de toda esa composición, vai quedando atrapado entre as ramiñas da erva. E en esa parte onde despois fundindo, en algún caso, non sería o caso galego mellor, pero con unha amalgama de mercurio que absorbería ese ouro, sería como se sacaría como se extraería o ouro xa estaría solto en ese caso. A extracción do ouro foronse sumando ao longo dos séculos outros tipos de minaría e actividades vencelladas á explotación dos metais, un patrimonio histórico, industrial e etnográfico que, xunto cos atractivos xeolóxicos e naturais da zona, poderían impulsar o recoñecemento internacional desta área. A minería vai apoiar un proxecto, estamos traballando para apoiar un proxecto de xeoparque que se chamará Montañas de Caurel. É un proxecto que, partindo, digamos, da importancia xeolóxica desta zona, con un elemento de interés internacional, como é o plegamento de Campodola a Leixazós, vamos solicitar a UNESCO que nos recoñece esa acreditación, que é equivalente a Patrimonio de Humanidade, pero para un territorio, e apoyarémoslo todo, ese elemento, como digo, de Campodola, arroupalo co que sería a minería aurífera romana e con todo o esforzo e o traballo dos veciños e veciñas da comarca, un proxecto comarcal. Estaríamos falando de Folgoso do Caurel, Quiroga e Ribas do Sil. Que todo ese ben patrimonial que teñen, tanto xeolóxico como humano, como o traballo da xente se veña revalidado pola ONU, para, en cierto sentido, dar un pulo ao turismo e as oportunidades que poda dar esta zona. A explotación do ouro por parte dos romanos cambiou a paisaxe da Serra do Courel, pero tamén a súa configuración social e territorial. Os castrexos viron como Roma e as súas ansias polo ouro galego se convertían no eixo das súas vidas. Estamos no castro de Sobredo, a Torre de Sobredo. É un castro que ten a súa orixe no século I despois de Cristo. Despois parece que hai un período de baleiro, e volve a resurgir así cara ao século IV, tamén despois de Cristo. A xente que traballa nas minas de ouro teñen que vivir en algures, non é? E vivir nos castros. De feito, hai unha expansión, digamos, do castrexo, aumentan o número de castros nas zonas auríferas, de todo vencellado ás minas, e cando as minas desaparecen, os castros tamén desaparecen nesta zona, por lo menos baixan de intensidade considerablemente. Podemos casi explicar que están como especializados a respecto das minas. Chega un momento que o Roma dice, aquí hai un castro, porque aquí tenemos unha serie de canales e necesitamos que a xente que vive neses castros atenda esas canles. Esas canles que van levar o auga para explotar o ouro. Hai outros que están nas zonas mineras xusto no medio dunha mina ou moi inmediato a mina, que sería onde vivirían os traballadores. Habería outros casos, evidentemente, en zonas de control para vixiar. Temos en unha casa de aí ao lado unha forxa, que era para o traballo de ferro, aparece unha gran cantidad de clavos e de escorias de mineral, podían dedicarse a preparación ou reparación de ferramentas que tamén era necesario para as minas. Aquí temos os entronques das portas, irían xambas de madeira, e despois escalos para baixar. E aquí é onde está a forxa, onde apareceron os clavos e a escoria. Isto é un obradoiro. Arredor das minas de ouro montouse toda unha infraestructura na que o transporte foi tamén parte importante, precisamente para carrexar toda a riqueza xerada en lugares como Courel ou as Médulas, naceu a Vía Nova, unha calzada de 300 km construída ao tempo que o Gran Coliseo Romano e que unía Braga e Astorga. Nesta zona escavas e se extraese ouro, bastante ouro. Entre Asturias e o que Galiza eran 20.000 libras de ouro anuais, que é unha cantidade importante, non? Eso hai que transportalo. Levábase a Astorga, a Urs Magnífica, era o centro administrativo, digamos, do ouro. Desde aí se distribuiría cara a Roma xa. As vías romanas, polo xeral, foron vías militares, non é? Todas as que houve durante a conquista eran vías para que o exército pudera chegar aos puntos que necesitaban. Pero a última vía que se fixo, a vía 18 ou vía Nova,
Quiroga, foi a única que se fixo con intención, además de ser a última, foi a única que se fixo con intención exclusivamente civil, para transportar ese oro a Astorga. Esa vía salía entre Braga e Astorga e pasaba por a zona de Quiroga, pasaba por a nosa comarca. Para conseguir ouro que logo viaxaba por esta calzada, eran moitos os que deixaban a suor e ás veces a vida nos xacementos. Iso sí, a lenda de que Roma empregaba escravos para estes traballos non é de todo certa. Non é dicir, os romanos chegaron, conquistaron e esclavizaron a todos os habitantes que vivían, a todos os castrexos, entre comillas, e os puxeron a traballar nas minas. Eso non era exactamente así, si que había unha parte de man de obra deste tipo, pero despois tamén había penados, ou sea, xente que cumplía condenas traballando nas minas, había asalariados, había esclavos traídos de outras zonas. Realmente as minas, había varios grupos de personales que traballaban, de personas, ¿no? Por un lado estarían os daznata metala, que se chaman, que eran os condenados a traballos forzados. Podía ser cidadãos romanos perfectamente que cometerían algún tipo de crime gravísimo e a súa condena era traballar nas minas. Despois había traballadores libres que a cambio dun salario ou, en moitísimos casos tamén, a cambio de, digamos, este pobo pode vivir a seu xeito, según Roma, pero tenos que pagar algo. E ese pago podía ser en especias, en cereal sobre todo, pero tamén era a cambio de traballo en as minas. Os que vivían aquí en moitos casos tiveron que pasar polo aro e aceptar eso a cambio de pequenos salarios, a cambio de unha estabilidade, dunha pequena paz, non? É un traballo penoso. Os horarios dos traballadores baseábanse no tempo de cada quenda de traballo. Marcaba a luz que levaban unha lucerna con unha cantidad de X horas, entón os traballos despicaban, piquiños son picos pequeniños, a veces marras de varios kilos, para ir pouco a pouco facendo os furados que falábamos para poder derrubar o monte a posteriori, ¿no? Ou para buscar directamente o material, que tamén se fai ás veces. Cando encontran que unha zona hai un seixo que está moi rico, que é moi rico en ouro, e o resto non vale para nada, o que fan é picar directamente o mineral. As jornadas de traballo eran de moitas horas sin ver o sol, falaban de que así pasan días sin ver o sol, parece ser que un poquito exagerado eso, pero bueno, os traballos salían con picos e mazas, picando. Entibarían o que son os túneles en moitas ocasións, sobre todo en terrenos secundarios, os son terrenos máis blandos, os de aluvión, e terían unos vixías na parte de arriba do monte que estaban excavando, non? No momento en que vían que se producían fendas, berraban e a xente que estaba dentro saliría, pero claro, non podían salir todos, morían, evidentemente. O exemplo máis paradigmático de imaginación e de enxeñería é o túnel de Montefurado, un punto no que os romanos furaron un monte para desviar un río e deixar todo un meandro seco onde se foran sedimentando periódicamente estas partículas de ouro. Chama lle boca do monte a xente aquí do lugar, non é? Realmente o que é un túnel excavado no século I polos romanos que estaba destinado a desviar o auga dun meandro, non? Dun meandro do río. O río chegaba, pegaba contra toda esta volta, unha volta imensa que é 800 metros, algo máis de 800 metros, que se deron conta os romanos. Deronse conta de que en esa zona, ao ser un meandro tan pronunciado, o auga perdía velocidade, non é? Ao perder velocidade, depositaba máis areas, e en esas areas iba ouro arrastrado. Iba o ouro que o propio río e as condicións climatolóxicas iban desgastando das montañas onde estaba, non? Os romanos danse conta deso e dixeron, bueno, se temos este meandro inmenso, cheo de areas, se facemos un buraco na parte máis distal del, conseguiremos desecar o meandro e podemos traballar e batear esas areas dun xeito moito máis cómodo. E así fixeron este túnel, que en origen tería uns 120 metros de largo, por 20 de ancho e uns 20 de fondo. Bueno, de fondo, de arriba a baixo, non é? Temos unha serie de evidencias que nos falan de que os romanos podían meter a auga por un lado ou por outro a capricho. Explícome que podían volver a facer circular a auga polo meandro ou deixar no túnel que, además de desviar, servía de balsa de decantación. Fixeron un furado de máis ou menos 12 metros e medio, dependendo da cota da lámina de auga, en plan grada, non? Como unha gradería. Entón, o río, cando vai polo túnel, vai metendo areas nese buraco. Unha vez que teñen lavado todo o meandro, tapan o túnel, o río volve a dar unha volta polo meandro e poden excavar ou dedicarse a lavar toda a area que caeu dentro do buraco que hai debaixo
do túnel. E así sucesivamente, era un sistema alterno. Montefurado é todo un símbolo para os habitantes da contorna. Os veciños de Anguieiros ou os coballos medraron a carón deste monumento ao enxeño dos romanos. Lonxe de ser unha estampa máis da paisaxe, a boca do monte failles e carpeito. Son conscientes de que a historia vive a poucos metros das súas casas. Desde que era pequeno, a xente falaba de que os romanos estiveron aí, de que os romanos fixeron ese furado, que fixo falta moita xente, bueno, unha serie de épicas e historias que che contaba a xente maior, e a verdade é que pois eso dalle pois unha repercusión importante e un orgullo, non? Pois ter algo tan patrimonialmente valioso, a maioría, e eu particularmente, e a asociación, vémolo como unha riqueza e un orgullo ter aquí algo deste valor, claro. Nestes 6 anos que cumprimos agora como asociación, temos feito 2-3 camiñadas culturais pois aquí pola contorna, e como fío conductor pois coñecer a Boca do Monte, coñecer a historia que hai arredor dela. E unha delas foi creo que na primeira festa romana que se fixo en Montefurado, a primeira ou a segunda, e viñeron unha asociación de Lugo de recreación do mundo romano, pois viñeron a acompañarnos vestidos de romanos. Pero o grande símbolo pode perigar. Ao longo do século pasado, o túnel sufriu graves derrubes que reduciron a súa lonxitude a menos da metade. A acción combinada da natureza e a actividade humana fai temer que a Boca do Monte poida un día desaparecer. É un elemento con un potencial risco de desaparecer é evidente, o sea, antes teníamos 120 metros e agora temos 50. Igual me trabuco no ano, pero creo que no 1934 caiu todo eso que vedes, máis ou menos. Medía 120 metros, pois agora só quedan uns 60 metros de túnel. En un par de publicacións de 1800, do século XIX, vese perfectamente dibuixado un castelo no cumio do túnel, un castelo medieval que de feito existía, pero que unha destas veces que o túnel caeu foi fora. Tormentas, avenidas tremendas de auga, os propios encoros, cando soltan auga de repente, bueno, porque teñen que soltala. Todo o que vai arrastrando, paus, troncos, pedras, van atuando a boca, o auga fai presión, chega hasta arriba, de feito hai o ano pasado. O río volveu a coller o meandro porque o túnel quedou completamente atuado e a auga volveu. Esa presión que provoca dai como conclusión que rebente o túnel. E xente do lugar, sobre todo aí de abaixo dos coballos, comenta que nos invernos pois escoitan caer rochas e tal, pero xa son cousas menores, pero o que dá que pensar, e hai evidencias de xente que o viu e o sentiu, de que se van desprendendo pequenas rochas, ou seja, que hai desprendimentos, erosión, pouco a pouco, non desa dimensión, pero que pode haber outro derrumbe desa magnitude ou non, pero que pouco a pouco se vai desgastando, sí, iso é verdade. O sea, que un mantenimento, que se está a falar últimamente dese tema, igual lle viña ben. Desde logo, as presións das crecidas do río actuarán de xeito negativo, as filtracións de agua que poden querer dentro del. Non sei se en certo sentido o paso dos coches por riba del. Dende logo que vai ser un impacto importante, casi insalvable, que se faga autovía por esta zona. Aprobouse a construción dunha autovía A76 que vai unir Ponferrada con Ourense. E xustamente está proxectada que pase por aquí diante. O que vedes un miradoiro, entre o miradoiro e a Boca do Monte, Montefurado, vai pasar unha autovía. Non vos sabería dicir a cantos metros daqui, pero calcúlase que a uns 300-400 pois da Boca do Monte. Entón, dende aquí fixemos no seu día escrito de alegacións, pero como somos unha contorna pequena, unha aldea de poucos veciños, foron poucas asignaturas. Como pequeno detalle, como pequeno mellora, despois desas alegacións, ou para quedar ben, pois eso que fixeron é simplemente achegala uns metros e alonxala uns metros da Boca do Monte. Seguirá pasando por aquí, con prexuicio visual, e supoño que outros prexuicios, porque se fala do posible derrumbamento da Boca do Monte, supoño que se fai unha autovía e con todo o que conleva unha construción dunha infraestructura como esa, supoño que tamén poderá ter efectos adversos sobre a conservación de Boca do Monte. Veciños e coñecedores do valor que esconde o Montefurado creen que o lugar debería contar con algunha figura de protección. A declaración como ben de interese cultural por parte da Xunta xa foi solicitada no ano 2013. O BNG de Quiroga, nunha moción, pediu que se declarara Vic, que aínda non o era. Curiosamente,
temos aquí o patrimonio que temos, estamos a falar, e ainda non é ben de interés cultural. Entón está ainda por aí nos despachos da Xunta esperando a que se resolva e se conceda por fin ese recoñecemento. Cada vez coñece máis xente a Boca do Monte, é un patrimonio grandísimo que temos aquí, algo do que estar orgullosos, que convidamos a xente a coñecelo. Se a Praia das Catedrais hai non sei cantos anos, ninguén a coñecía ou moi pouca xente se chegaba ali, e agora pois hai que facer casi cola ou sacar vez con antelación para poderlas visitar. Non quero que pase o mesmo aquí, pero que podía haber máis movimento pois de curiosos e de turistas a coñecelo, seguro, e que sería pois tamén un ben para toda a zona e para o Concello de Quiroga. Calcúlase que Roma chegou a extraer do noroeste peninsular unhas 190 toneladas de ouro, unha cantidade que a día de hoxe acadaría un valor de máis de 5.000 millóns de euros. Galicia cobrou así unha extraordinaria importancia, xa que das nosas minas chegou a obterse, según Cayo Plinio II, o 10% dos ingresos dun dos maiores imperios do mundo. Así rematamos por hoxe. Vémonos moi pronto, aquí, en Informe en V.